Ese home vai tras ela. Esa muller tenlle medo. Mira como a marea, por iso ela sae cedo. Non para de buscala. El pensa que é súa. Non deixa de perseguila, ata que remata a rúa. Pero ela non está soa. Somos moitos como estrelas, xuntos como unha persoa que non deixa de querela. Soña que non ten medo, que é dona da súa estrela. Non me sinales co dedo, liberdade é a miña arela. Eu quero que remate toda esta historia de merda. Eu quero alguén que me ame e queresme a min mesma. Mala xente é a que acosa, mala xente é a que somete. Mala xente é a que castiga, mala xente é a que afunde. Mala xente é a que mata.